Un accidente acontecido a pasada madrugada na Pobra saldouse cunha vítima mortal. Era o condutor dun turismo que se saiu da vía colidindo contra unha vivenda. Que tal? Moi boa noite. Agora investiganse as causas deste triste suceso. De seguido ampliamos a información antes titulares. Prisión provisional comunicada sen fianza pro presunto parricida de Aguiño. Está investigado por homicidio doloso e tenencia ilícita de armas. O Colexio de Rubiáns en Vilagarcía comezará o vindeiro curso cun novo horario mellor para a conciliación e para a saúde dos nenos. As familias celebraron esta conquista despois de anos de reclamacións. O alcalde de Ribadumia, a conselleira de Infraestructuras, a presidenta do Celta, o embaixador chinés en España e o cirurxián Diego González Rivas, novas donas e cabaleiros da Orde do Albariño. Este San Roque en Vilagarcía, hai can, hai festa. A vila presentou unha programación con 10 días de festa e 81 actividades gratuitas. Os pratos fortes, a festa da auga e o combate naval. Ribadumia celebrará o día 8 de agosto a súa festa do pan. O Concello volverá a recuperar a tradición da moenda e a reivindicar o papel do pan na cultura galega. Estamos nas novas do día, comezamos. Imos con máis información sobre o accidente mortal rexistrado esta madrugada na Pobra. Xa lle lo contábamos, accidente mortal na Pobra esta madrugada. Un mozo da localidade duns 30 anos perdía a vida nun accidente de tráfico acontecido ao redor da 1 da pasada madrugada na estrada AC305, á altura de Crocha de Levante. Por causas que polo de agora se descoñecen, o turismo no que viaxaba en dirección a Boiro e do que era o único ocupante colidiu frontalmente contra un muro e posteriormente contra unha vivenda. A pesar da rápida intervención dos servizos de emerxencia que se desprazaron ao lugar do sinistro, nada se puido facer por salvarlle a vida, falecendo no punto. Ademais do persoal sanitario do 061, no operativo tamén participaron efectivos dos parques de bombeiros de Boiro e Ribeira, así como Policía Local e Protección Civil da Pobra. Tamén interviu Garda Civil de Tráfico, encargados de realizar estes últimos o correspondente atestado do accidente. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Prisión provisional comunicada e sen fianza pro presunto parricida de Aguiño. O mozo pasou este mediodía a disposición xudicial en Ribeira. Está investigado por un delito de homicidio e outro de tenencia ilícita de armas. Compre lembrar que o presunto autor do parricidio asumiu a autoría dos feitos xusto despois do crime, recoñecendo ter disparado o seu pai cunha escopeta. O suceso acontecía a primeira hora do pasado martes no interior da vivenda familiar situada en Aguiño, onde, segundo relataron os veciños, eran frecuentes as disputas e episodios relacionados coa violencia doméstica. Curioso rescate o que protagonizou hai uns días o persoal do Parque Comarcal de Bombeiros de Boiro. Salvar un carneiro que caera nun pozo de preto de 10 metros de profundidade. Os bombeiros tiveron que realizar un arduo traballo para poder rescatar o animal. Por fortuna e a pesares das dificultades, todo saiu ben e o animal foi recuperado san e salvo. O persoal do Parque Comarcal de Bombeiros de Boiro realizou hai uns días un curioso rescate, o dun carneiro que caera nun pozo de auga de preto dos 10 metros de profundidade, no lugar de San Martiño. Por causas que se descoñecen, o animal precipitouse ao fondo do pozo. A súa propietaria, ao ver o acontecido, non tivo mellor idea que chamar ao 112, que despregou un dispositivo de rescate.
Un bombeiro foi o encargado de baixar por unha polea e colocarlle ao carneiro un arnés para que puidera ser rescatado. Recibimos unha chamada do Servicio Municipal de Protección Civil de Boiro de que había unha ovella que había caído nun pozo aquí no lugar de San Martiño, en Boiro, e que necesitaban os nosos medios para rescatala. A dotación de bombeiros, cando chegou ali, comprobou que era un pozo duns 10 metros, onde había caído unha ovella, e nada, cos nosos equipos, un dos bombeiros accedeu ao interior do pozo, e tras amarrar a ovella, pois conseguimos izala e retirala. Son actuacións que todos os anos temos algunha, a verdade é que non son moi frecuentes, pero sí é normal que todos os anos teñamos unha actuación con animais deste tipo. Todo concluiu con éxito, e o animal, sen feridas de consideración, puido regresar co rabaño. Sí, o animal xa foi ca dona que estaba ali, que era tamén a dona a propietaria do pozo, e sin máis problemas. Boas novas para a comunidade educativa do Colexio de Rubiáns en Vilagarcía. Dende o curso que ven o centro contará cun novo horario lectivo. A cativada terá clases entre as 10:25 da mañá e as 3:25 da tarde. Dende Ampaz, Casanova celebran este cambio. Levaban anos reclamando e ano e medio movilizándose con informes de diferentes especialistas e estudos médicos que explicaban que a situación que existía ata o momento era prexudicial para os nenos. Tamén facilitará a conciliación das familias. Este cambio permitirá adaptar as liñas de autobuses e mellorar a calidade de vida do alumnado e das nais e pais do centro. O BNG de Ribeira exixe responsabilidades ao Concello despois de que a Xustiza lle obrigase a indemnizar a unha traballadora por contratación irregular. O Pleno tivo que habilitar unha partida de máis de 100.000 euros do remanente de tesourería para facer fronte a este pago. No pleno do mes de xullo celebrado pasado luns, a Corporación de Ribeira aprobaba un gasto de máis de 100.000 euros para asumir o pago dunha indemnización por unha contratación irregular. O BNG exixe que se depuren responsabilidades políticas por este xeito de proceder que compromete os fondos públicos de todos os ribeirenses. Estamos falando de que hai unha traballadora que se contratou de maneira irregular entre o ano 1991 e o 2004, que non estivo cotizando na Seguridade Social, que non estivo contratada conforme a legislación e, por tanto, a irresponsabilidade do Partido Popular cústalle unha vez máis cartos a todos os veciños de Ribeira, neste caso máis de 100.000 euros de cartos públicos que poderían ir destinados a novas pavimentacións, a dotar de auga potable ou saneamento a vivendas que a día de hoxe non o teñen ou a dotar de puntos de luz as nosas parroquias. Pois vemos que as irresponsabilidades do Partido Popular provocan esa perda de cartos en Ribeira e, por tanto, é unha situación que queremos denunciar porque ten que haber responsabilidades políticas para dirimir ese tipo de sancións, ese tipo de mala xestión. O pago desta indemnización que os nacionalistas temen non será a única. Ben se sumará a previsible perda de fondos públicos derivados das reclamacións patrimoniais pola licenza da gasoliñeira de Xarás. O proxecto de residencia das Saíñas que xa supuxo un desembolso de 800.000 euros de fondos públicos. É que isto súmase a outras irresponsabilidades cometidas ao longo dos últimos anos e que nos están costando moi caras a todos os veciños. Estou me a referir, por exemplo, ao caso da gasolineira de Xarás, onde hai pendente unhas reclamacións patrimoniais, é dicir, que se lle reclaman ao Concello de Ribeira ata 4 millóns de euros por outorgar ata 2 licenzas ilegais para construir unha gasolineira, a pesar de que había informes contrarios a que se pudera levantar na parcela na que finalmente se levantou e que agora houbo que derrubar. Estamos pendentes desas reclamacións patrimoniais. Pero non só nos referimos tamén á gasolineira de Xarás, senón que existen outros casos, como por exemplo a residencia pública das Saíñas, onde a pretensión do Partido Popular de cambiar a localización para levala a San Roque, é dicir, levar os nosos maiores para o monte, implicaría tirar ao lixo 800.000 euros de cartos públicos que xa se investiron nas Saíñas coa compra da parcela, o derrubo da antiga discoteca e o proxecto construtivo da nova residencia. Os nacionalistas exixen tanto responsabilidades económicas como políticas, entre elas a dimisión dos seus cargos daqueles que ostentaban o goberno no momento en que se cometeron estas irregularidades.
O BNG ribeirense tamén lamentou a falla de médicos que se vive actualmente en plena época estival nos dous centros de saúde da localidade, tanto no de Ribeira como no de Aguiño, cando a poboación medra considerablemente coa chegada de turistas. Dende a Formación Nacionalista reclamanlle unha vez máis á Consellería de Sanidade a cobertura de todas as prazas nestes dous ambulatorios, xa ben porque están vacantes ou por baixas ou vacacións dos seus titulares. Dende o BNG advirten tamén de que esta situación está a provocar un aumento considerable nos tempos de agarda para conseguir unha cita en atención primaria, obrigando a moitas persoas a ter que recorrer ao servizo de urxencias como única alternativa para seren atendidas, o que deriva no colapso das urxencias. Falámoslles agora do mundo empresarial. A conserveira Gealsa vende dar a coñecer os seus datos económicos referidos ao ano 2025, que deixan unha facturación total de 825 millóns de euros, o que supón un incremento do 5,6% respecto ao exercicio anterior. O informe presentado reflicte a estabilidade orzamentaria da compañía e a súa capacidade para seguir mantendo o crecemento da súa actividade nun entorno económico e sectorial moi exixente. Da análise dos datos, obsérvase que Europa segue a ser o seu principal mercado ou concentrar o 85% da facturación, abarcando diversos países como España, Italia, Alemanha, Reino Unido, Francia ou Portugal. Como segundo mercado máis importante destaca o sudamericano, en especial Chile e Brasil. Dende a compañía destacan tamén a súa alianza con Mercadona, referente da distribución en España, que favorece a súa evolución e capacidade de crecemento. En 2025, Gealsa destinou un volume duns 40 millóns de euros a investimentos orientados principalmente á dotación do seu novo centro loxístico do Bodión. Na actualidade, a firma, formada por diversas sociedades divididas en 3 áreas de actividade, alimentación, valorización e enerxía, conta cun cadro de traballadores formado por uns 3.600 profesionais. Facemos unha pausa para a publicidade, non marchen. O vindeiro domingo a festa do Albariño de Cambados despedirá a súa 74ª edición. Fará o dando a coñecer os 3 mellores albariños Rías Baixas da colleita 2025 cunha entrega de premios da cata concurso Albariño Rías Baixas que pechará o xantar oficial. Antes, o patio de armas do Pazo de Fefiñáns acollerá outra das citas principais da programación, o acto do capítulo serenísimo do Viño Albariño. Aquí se nomearán as novas damas e cabaleiros da orde. Damas y cabaleiros sería a don David Castro Mougán, viticultor y director de la adega Pazo Cilleiro, que es alcalde también de Ribadumia, al excelentísimo señor Yao Jing, que es el embajador de la República Popular de China en el Reino de España, al doctor don Diego González Rivas, que es un reconocido cirujano mundial, internacional, gallego, lógicamente, investigador y profesor, nacido en Galicia, pero que lleva Galicia por todo el mundo, a doña María Martínez Allegue, conselleira de Infraestructuras, Vivienda de la Xunta de Galicia, y a doña Marián Mouriño Terrazo, que es presidenta del Real Club Celta de Vigo. O evento comezará ás 12:30 do mediodía. Antes, a comitiva percorrerá as rúas do centro Cambadés dende o Auditorio da Xuventude ata o Pazo, acompañada por medio cento de confrarías gastronómicas que xa confirmaron a súa asistencia. Despois procederase a entrega de distincións. Ademais das novas damas e cabaleiros, serán 8 follas de prata, 3 premios na categoría de xóvenes albariñenses e 2 albariñenses de honra. A programación dos actos do capítulo contempla tamén o irmandamento entre confrarías enogastronómicas. A cita será o sábado pola tarde con 2 entidades cordobesas, a denominación de orixe Montilla Moriles e a denominación de orixe protexida Xamón Ibérico Los Pedroches. O Concello de Boiro volve convocar as axudas para o transporte daqueles alumnos que realicen estudos postobrigatorios tanto dentro como fora do municipio. A partida orzamentaria ascende a 8.000 euros.
Unha vez publicadas as bases, os estudantes disporán de 15 días hábiles para presentar as solicitudes a esta liña de axudas que busca contribuir cos gastos de transporte derivados da realización de estudos posobrigatorios. Este ano poderán concorrer tamén os alumnos que realicen estudos dentro do propio municipio, para os que se reserva un 20% do total do crédito que ascende a 8.000 euros. O baremo para a concesión das axudas realizarase por un sistema de puntos, nos que, ademais da situación socioeconómica da familia, terase en conta o expediente académico para premiar así o esforzo dos estudantes. Según esa necesidade que teña esa familia e según o rendemento académico do alumno ou da alumna, teñen unha serie de puntos ou de menos, non? E hai outra cuestión importante que é, por primeira vez tamén, subvencionamos ou damos axudas tamén aos estudios postobligatorios que sean dentro do término municipal. Da cuantía xeral que temos, o 80% vai destinada aos que estudan fora de Boiro, formación profesional, un grau ou un máster, e reservamos un 20% para os estudiantes de formación profesional, porque en realidade tamén teñen que facer un desplazamento ou pagar uns costes para os seus estudios, de transporte. Xunto con estas axudas, o Concello de Boiro segue a apostar por favorecer o acceso ao sistema educativo con programas innovadores e inclusivos como o proxecto Enclave no que participa toda a comunidade educativa do municipio. Animar a todos os estudantes a presentarse a estas axudas que, unha vez publicada, teñen 15 días hábiles para presentar as solicitudes e son becas de concurrencia competitiva. Hai unhas bases, como dicía o concelleiro, e en función dos requisitos e dos puntos tendrán dereito o que son a estas axudas. Dentro do Concello de Boiro, este goberno aposta polos servicios, o estamos demostrando dentro do ano 2019, e este é unha desas axudas. Dentro da Concellería de Ensino, recordar que tamén hai un proxecto que é o proxecto Enclave, que está destinado á comunidade educativa. Onte conmemorouse o Día Mundial do Bordado en Pontevedra. Medio cento de persoas reuníronse para celebralo. Foi no marco de Ben Bordar, unha iniciativa impulsada pola artista mexicana e veciña da cidade Maritza Bertolini. Unha aposta por dar visibilidade ao bordado como expresión artística en pleno espazo público. Agulla, fío e un anaco de tea son suficientes para dar forma ao que imagines. Fixo un corazón, como non. Un personaxe de Ghibli, do estudio Ghibli. Unha árbore que ten aquí como unha nube que vou facer de cores. Maritza Bertolini, artista mexicana afincada en Pontevedra, sabe o ben e la aborda como expresión artística, unha paixón que quere visibilizar e impulsar. Creo que al menos en los últimos años se ha reivindicado y ha pasado de dejar de una cosa que se le llamaba, ¿no?, de las labores o de las mujeres que hacen en casa, a verlo como una técnica artística más y sobre todo para hacerlo en comunidad. Grazas a ela, Pontevedra celebrou onte por primeira vez o Día Mundial do Bordado. Medio cento de persoas reuníronse ao carón do Magnolio dos Xardíns da Deputación para bordar. Es súper lindo porque es intergeneracional. Cada una viene con su propio proyecto que tiene en casa y a hacer en compañía. Se preguntan dudas. Traballar nas súas pezas e o tempo tecer comunidade. En vez de estar no sofá con series e sereba, pois aquí estamos. Maravilloso, que vai parecer. É unha oportunidade para coñecer a xente nova, que ademais comparte a mesma afección. Hai uns anos que empecé a bordar grazas a Maritza, que me aprendeu. E a verdade é que estou moi contenta de vir a este encontro. Y es muy enriquecedor también ir viendo qué es lo que hace cada uno, porque te abres a nuevas ideas. A parte social, a parte de coñecer xente, de xente que ten os mesmos intereses que ti, non? E seguir aprendendo, a pesar de que parece que aprendes solo nunha etapa da túa vida, pois sigues aprendendo ao longo de todas. É algo que esperemos que saia ben para que se poida repetir. Bertolini leva tempo transmitindo o seu amor polo bordado. Hai 6 anos que imparte obradoiros puntuais e ano e medio que ten cursos regulares, todo cunha gran acollida. En los cursos generalmente entre semana tengo a 30 personas de forma regular y luego los fines de semana que doy talleres en otros espacios o me muevo a algún otro evento que me invitan, pues a lo mejor en la semana tengo 60. O sea que vamos, que a la gente le apetece aprender. Porque se a imaginación e as ganas sumamos algo de técnica e moita práctica, as posibilidades son infinitas. Ahora mismo estou bordando bolsiñas destas que entregan a veces nas tiendas
para reciclalas e poder guardar moitas cousas en eles. Esto va a ser un almohadón para unha cama. Eu estou bordando un gorriño para a praia e nada, así ahora mismo non ten moito xeito, pero estou facendo como unhas diapositivas de amencer, mediodía e atardecer. Hai fíos que unen, emocionan e tamén reivindican. Ás veces unha puntada tamén é unha declaración. El bordado tiene mucha parte política y siempre se ha usado para manifestación. Y aquí dentro de los talleres o dentro de las personas que hay, sí que hay alguna que ha llevado a manifestaciones por Palestina, por ejemplo, algún bordado que se ha hecho, ¿no? Porque es otra forma de poder expresar y poder llevar el estandarte. Que nunca falten agulla, fío, tea, nin historias que bordar. En Vilagarcía San Roque celebrará os 20 anos da súa Declaración de Interese Turístico Nacional con 10 días de festa e 81 actividades gratuitas. O programa desenvolverase do 14 ao 23 de agosto, comezando co pregón do xornalista pontevedrés Xavier Fortes e recuperando o lema Hai can, hai festa. Por que facemos este revival? Por que volvemos a ese Hai can, hai festa? Bueno, primeiro, porque foi dos lemas, ou o lema, se me permitides, que realizou o equipo de comunicación, o que felicito, pois que tivo máis éxito. E porque ademais este ano un ano especial, como decía, porque fai 20 anos que as festas de San Roque foron declaradas de interés turístico nacional. Así que, como decíamos, pois esta edición para nós é especial. Lembrar que o ano pasado, recordamos, temos 330.000 asistentes ao longo de todas as festas, co combate naval e a festa da auga como os grandes motores, e tamén un motor económico para a cidade, non? Ao final, pois, a hostelería, o comercio tamén pois fan o agosto, nunca mellor dito, nestes días, porque está Vilagarcía teigada, e toca disfrutar e tamén que o noso sector pois económico se beneficie destes días. Como citas imprescindibles das festas de San Roque, a procesión popular do día 16, na que volveremos ver bailar o santo, a posterior festa da auga, o festa clown, o combate naval e o desfile de carrozas. O alcalde fixo mención aos máis multitudinarios como o espectáculo pirotécnico e especialmente a festa da auga, que o ano pasado reuniu a 33.000 persoas nas rúas da cidade e que este ano podería superar esta cifra. En canto á programación de concertos, a última incorporación ao cartel dos concertos da Xunqueira é a do cantante Barry B, unha proposta pro público máis novo que se suma ás xa anunciadas de Marqui Ramone, Chenoa, MK Mike e a dos grupos galegos de Ninjures e Descarallas, entre outros. Como todos os anos, o programa das festas patronais complétase cun importante número de torneos e actividades deportivas de modalidades como fútbol, baloncesto, vela, xadrez, tenis ou multideporte para a poboación en xeral. E o San Roque tamén se celebra en Portonovo, no concello de Sanxenxo. A vila prepárase para vivir 6 días de actividades. A programación arrancará o vindeiro venres 14 de agosto co Día do Mariñeiro. A contorna da lonxa acollerá a tradicional sardiñada popular gratuita. Pola noite a verbena correrá a cargo das orquestras Atenas e Charleston Big Band. Animar a todo a veciñanza de Portonovo que colabore coas festas para que bueno, que teñamos uns días espectaculares aquí cos veciños e coa xente de turista. O sábado 15 de agosto, día de Santa María de Adina, os pasacalles darán inicio á xornada festiva e servirán como previa as celebracións litúrxicas en honra a Santa María de Adina. Ás 7 da tarde procederase a baixada dos santos á capela de Santa Catalina dende a igrexa de Adina. O domingo 16 de agosto será o día grande de San Roque con pasacalles e misa, así como a tradicional procesión do encontro na Marquesiña de Portonovo. A verbena correrá a cargo de Marbella e Alcar. Pola noite o espectáculo pirotécnico contará cunha importante novidade para que teña unha maior vistosidade. Lanzaránse dende unha plataforma no mar, xusto en fronte da praia de Baltar. O luns 17 de agosto, día do Carme, a xornada dará comezo cun pasacalles e un concerto da banda de música de Sanxenxo.
Pola noite, Panorama e Estudio 21 DJ encargaránse de amenizar o ambiente. O martes 18, día do Cans, terá lugar a carreira popular Cuarto Memorial Rafael González Michu. A inscripción na proba xa está aberta dende hoxe. Pola tarde, a zona de atrás da lonxa será o epicentro dos xogos populares e o desfile de disfraces de Cans. A partir das 10:30 da noite, a verbena correrá a cargo de París de Noia e DJ Paco Vulcano. O mércores 19 de agosto celebrarase o Día do Neno con prezos especiais nas atraccións. Todos os días haberá unha hora sen ruido de 7 a 8 como medida inclusiva para que persoas con autismo ou sensibilidade ao ruido disfruten tamén das atraccións. Tras o éxito da edición anterior, as atraccións infantís volverán concentrarse nun treito de Rafael Picó e o Parque do Espiñeiro, mantendo dispoñibles as 80 prazas de aparcadoiro do Varadoiro. Mais festas, do 20 ao 23 de agosto, o Concello de Poio celebrará a Festa do Mar, unha cita que se ten consolidado como un referente cultural e mariñeiro, cunha programación pensada para todos os públicos. Nos o que non queríamos é que a Festa do Mar fose a palabra mar o único que fora o seu contido, e desde un primeiro momento que queríamos era eso, é dicir, encher de vida e de programación o que era a propia festa, transmitir a nosa esencia, o noso orgullo, a nosa tradición e sobre todo que sexa unha festa que contribúa ao desarrollo socioeconómico do noso concello e sobre todo tamén a transmitir a nosa procedencia e a importancia que ten o sector do mar na vida de todos os veciños e veciñas do Concello de Poio. A programación estrutúrase en 3 bloques na Praza da Chousa, o gastronómico, a carpa museo e as embarcacións tradicionais. Con respecto ao gastronómico, inclúese a degustación de produtos do mar durante as sesións vermú, con música en directo o venres, sábado e domingo. Ademais, todas as persoas que decidan quedarse a comer ou cear poderán facelo nalgún dos máis de 20 locais de hostalería que hai en Combarro e que colaboran coa festa. Na carpa museo, que estará aberta todos os días dende as 12 do mediodía, poderánse visitar exposicións sobre a cultura mariñeira, entre as que se inclúen maquetas de barcos e outras pezas cedidas por veciños, fotografías antigas seleccionadas polo Ateneo Corredoira de Combarro, pezas do Museo do Mar de Vigo e do Centro de Formación a Eixola ou a exposición fotográfica sobre embarcacións tradicionais de Culturmar. E o terceiro eixo da programación son as embarcacións tradicionais, que esta edición celebran a 30ª edición da súa xuntanza con encontro e regatas entre o venres e o domingo, en colaboración co Club Mariño A Reiboa, para que se estima que participen máis de 30 embarcacións. A música tamén supón unha parte importante para a programación da Festa do Mar, con espectáculos e concertos gratuitos para todos os públicos. O sábado 8 de agosto, Ribadumia porá en valor un dos alimentos fundamentais. A Festa do Pan volverá a encher a Carballeira na súa 23ª edición. Está previsto que este ano se superen unha vez máis os 1000 asistentes. E xa digo, para nós é unha festa pois moi importante, porque o que queremos é poñer en valor os que os nosos pais, os nosos abuelos e os nosos bisabuelos era algo moi sinxelo, pero era algo fundamental, e sobre todo a recuperación de todo ese patrimonio que hai que poñer en valor. Os muiños, os distintos muiños, esa fariña, un produto tan importante como foi nos anos 50. A actividade comezará ás 5 da tarde coa recollida das sobremesas caseiras elaboradas con pan e as empanadas de millo para participar nos concursos dedicados a estas elaboracións, que se catarán ás 7:30. A partir das 7 comezarán na Carballeira as actividades pros máis pequenos relacionadas, iso sí, coa elaboración do pan. Pouco despois comezará o espectáculo Carapuchiña para todos os públicos. Xa ás 8:30 da tarde arrancará un dos momentos centrais da xornada, coa recreación da moenda do millo nos muiños de Batán. O camiño ata os muiños estará amenizado polo grupo Xironsa e será o grupo de teatro Alecrín o encargado de recrear esta moenda, amasado e elaboración tradicional do pan. Ás 10 da noite volverá a Festa Carballeira coa entrega de premios para despois iniciar a cea de confraternidade. Como menú non faltará o prato estrela, ovos fritidos con pan. A ración será 2 euros e calcúlase que se venderán preto de 3.000 ovos. Haberá tamén viño tinto do Salnés, tostas e produtos como papas de fariña milla ou chulas ata esgotar existencias. Tamén haberá postos de polvo, empanadas e outras sobremesas. Dende a organización animan aos participantes a asistir caracterizados como nos anos 50.
Coa información de todas estas novas citas festeiras, despedimos o informativo de hoxe. A actualidade volve a Canal Rías Baixas o luns. Pasen unha feliz fin de semana.